pianista ourensán Fabio Álvarez acaba de publicar o seu terceiro álbum. Nesta ocasión faino co seu propio selo discográfico. É o seu traballo máis persoal como intérprete porque está dedicado a Xapón, unha cultura que lle apaixona. Reúne 7 obras coas que quere transmitir unha mensaxe de esperanza e resiliencia. Fabio Álvarez, aos seus 36 anos, está considerado pola crítica especializada como un dos pianistas españois con máis talento. Dende Madrid trasladouse a súa vila natal, a Pobra de Tribes, en Ourense, para presentarnos o seu novo disco. Faino no mesmo auditorio no que deu o seu primeiro concerto público con 9 anos. O que me fai feliz, o que me move a min, é facer música, por unha sensación tamén que eu teño e que sempre penso que é a necesidade de sentir e de facer sentir as persoas. A banda sonora da película Feliz Nadal, Mr. Lawrence é un dos temas máis coñecidos de Ryuichi Sakamoto. É unha das obras para piano só que interpreta no seu terceiro disco, un traballo dedicado á cultura xaponesa, unha das súas grandes paixóns. A hora de facer un proxecto ten que chamar a atención tamén porque ten que contar unha historia. Por eso eu penso que hai un pouco a innovación dos proxectos, non gravar música porque sí. Yoko Kanno compuxo As flores florecerán en 2011 tralo terremoto e tsunami máis graves que sufriu Xapón. É a peza que dá título a este disco inspirado nas flores como símbolo do renacer da vida, na esperanza e na capacidade do ser humano para superar as adversidades. Cando encontrei esta peza de Yoko Kanno, automáticamente foi como combinar as dúas cousas, non? A miña paixón pola cultura xaponesa e esta idea da resiliencia. A súa propia vida é unha historia de resiliencia, a de como converterse nun prestixioso concertista tras entrar no conservatorio con 16 anos, superar un cancro de tiroide con 23 e ter que recadar $95.000 para poder estudar en Nova York nunha das mellores escolas de música do mundo. Unha das cousas que máis me define ou que máis me marcou foi esa resiliencia, non? Ir encontrando dificultades, adaptarse a esas dificultades e continuar para adiante. Logo de presentar o disco en Madrid, en breve comezará unha xira de concertos por España para promocionalo, unha xira que incluirá a Pobra de Tribes, o lugar onde floreceu a súa paixón pola música. Nos despedimos, grazas como sempre pola compañía, pasen boa tarde, ata mañá.